Tengo aquí a mi gran amigo Manuel Darriba, que es un grandísimo poeta y un grandísimo escritor de novelas también. Antes se ha enfadado porque en el periódico solo aparecía como poeta. Exacto. É xornalista. Es xornalista, es poeta también, y también es novelista. Tiene unas novelas que han sido editadas por Carlos en todas. Todas han sido editadas. Todas. Todas, todas. Todas. Desde hai 10 anos. Desde hace 10 años es una pareja de hecho. Unha gran paciencia. Y Carlos Lema. Y bueno, pues así aprovecho para hablar de Carlos, que ya estuvo en esta mesa el año pasado, en lo de, os acordáis, ¿verdad? En el curso de edición y fue, pues, una de las personas que más me sorprendió en ese curso y por eso he querido repetir. De todos los editores que he conocido en este país gallego, me parece que es el más editor de todos. El más... Carai. Además tuvo el mérito de descubrir Sí, que me pos o título demasiado alto. Además tuvo el mérito de descubrir a Manuel, con el que me une una grandísima amistad y encima el trabajo también. ¿No? Di que sí. E as mulleres. Las mujeres también, sí. Y la gastronomía incluso. E a gastronomía. Nos unen muchas cosas. Van a ser ellos los que hablen. Carlos os va a presentar la Biblioteca Compostelán, que es una nueva colección que sale... Compostela. Compostela, perdón, que sale ahora en Galaxia. Manuel os va a recomendar un libro para estas Navidades, para que lo regaléis. Yo nunca regalaría un libro sin haberlo leído primero, ¿vale? O sea, eso os obliga a hacer el esfuerzo de leerlo vosotros y luego, si os gusta, regalarlo. Y luego, si sobra tiempo, yo también os voy a recomendar libros. Como estamos tan en familia, en cualquier momento que os apetezca interrumpir, podéis, hay confianza, de verdad. Y tienen suficientes tablas como para no perder el hilo y poder contestaros y luego retomar la charla, la conversa, tranquilamente en cualquier punto. Bueno, boas tardes. Non é certo que eu descubrise a Manuel Darriba, senón que máis ben foi Darriba quen me descubriu a min, ou polo menos quen me sorprendeu con aquela primeira novela Paf Xarope, cando tiña 23 anos, acábame de dicir que xa non me lembraba. Pero bueno, é un, ademais do que dixo Pedro, é un dos lectores máis finos, aínda que non fai crítica literaria, máis finos que coñecín eu. Acórdome cando leu, e non quero que isto soe a peloteo, pero cando leu as probas do seu primeiro libro e me chegaron, eu daquela traballaba na editorial Sotelo Blanco, e me chegaron as probas correxidas por el, que quedei sorprendido da agudeza e da capacidade de visión do texto polas correccións que fixo, e tiña 23 anos. Así que é un lector que creo que lle podedes facer máis caso que a min, porque eu ademais son parte interesada no que vos vou a presentar. É un lector moi fino, moi agudo e ademais moi apaixonado co que lle gusta. Bueno, eu primeiro agradecer a Pedro e a Ámbito Cultural do Corte Inglés que me convidase para falarvos da nova colección que sacamos agora, lanzamos para o Nadal, a Biblioteca Compostela de Narrativa Europea, unha colección que nace dentro da nosa colección literaria, pero unha colección que nace coa vocación de publicar en galego autores europeos de primeira fila ou grandes novidades literarias en calquera das linguas europeas, non? Lanzamos os tres primeiros títulos agora, a finais de novembro, xa están nas librerías. Son tres novelas de tres autores diferentes e de tres literaturas diferentes. Martin Amis, A Casa dos Encontros, Andrea Camilleri, A Pensión Eva, inglés, italiano, siciliano, e Daniel Kehlmann, alemán. Digamos que a característica fundamental deste lanzamento é que por primeira vez se lanza en galego tres títulos traducidos. Que son de tres autores de primeira fila e que ademais se publican ao mesmo tempo ou incluso antes de que saian nas outras linguas de Europa ou de que saian en castelán. A novela de Amis acaba de saír hai un mes e pico, a de Camilleri tampouco está traducida ao castelán e a de Kelman sae ao mesmo tempo que a edición en castelán. A biblioteca, e por eso teño aquí este outro libro, chámase Compostela porque naceu un pouco a carón do premio, un premio que organiza o Casino de Santiago de Compostela, que é o Premio Novela Europea, que eu saiba é o único premio que hai na Península Ibérica, nin no Estado español nin en Portugal, que eu saiba hai outro parecido, que se outorga a novelas, a calquera novela publicada no ámbito europeo en calquera lingua. Entón, nós vimos publicando hai xa 2 anos, ahora o ano que vén será o terceiro, a obra gañadora. O primeiro ano foi a Menulara, o segundo foi Xuntos e máis nada, de Ana Gabaldá, e pro ano que vén publicaremos en finais de febreiro a gañadora deste ano. Home, que casualidade. Que foi Kazuo Ishiguro, cunha novela que aínda non ten título definitivo en galego, pero pode ser algo así como Non me deixes nunca, que publicaremos en febreiro, non? Entón, a raíz deste premio se nos ocorreu crear unha colección co nome de Compostela, porque Compostela é o símbolo da cultura galega e da cultura galega vencellada coa cultura europea a través do Camiño de Santiago. E entón se nos ocorreu crear esta colección para publicar en galego as novidades que pensamos que poden ter interese para os lectores de aquí, lelas ao mesmo tempo que se len no resto de Europa. Intentar non diferir a saída do libro, senón que cando o libro está en plena actualidade ou incluso si podemos adiantarnos, como nestes casos, para que os lectores galegos pois estean ao tanto e poidan ler as novelas das que se fala en toda Europa pois en tempo e en traduccións coidadas. A colección, ademais, conta coa colaboración, e isto quero salientalo, porque nos ofrece a nós a Galaxia como editores un colchón de seguridade, co apoio da Concellaría de Cultura do Concello de Santiago, que desde o inicio da idea pois, nos apoian e nos axudan á promoción dos libros alí na cidade, etcétera, etcétera, non? Entón, isto é importante, a implicación dunha institución deste tipo, porque o mercado de traduccións en Galicia pois estamos aínda empezando, non? É, como decía antes, a primeira iniciativa deste tipo de sacar tres novelas de tres autores europeos xuntas, e ademais dunha maneira tan rápida e tan antes que en castelán. Temos proxectos xa para o ano que vén, xa vos podo anunciar, aparte da novela de Ishiguro Non me deixes nunca, da que falaba antes, que obtivo o Premio Novela Europea este ano, que para o ano sairán unha traducción do autor francés que publica en Francia Edicións de Minuit, Jean-Philippe Toussaint, unha novela que se titula Fuxir. É un dos autores, sobre todo coñecido polo Cuarto de baño, aquela novela ou da televisión, digamos que era un autor que tiña así a etiqueta de posmoderno hai xa uns cantos anos, que ademais é director de cine, que en Francia ten un prestixio moi grande. E logo tamén publicaremos para comezos do ano que vén, febreiro, marzo, a última novela do alemán Bernhard Schlink, que se titula O regreso. Schlink sorprendeu hai uns anos con unha novela que foi un éxito tanto comercial como literario grandísimo, aquela que se titulaba O lector. O lector. E publicaremos a súa última novela, que é unha historia tamén que vai sorprender e que vai dar moito que falar literariamente. E o número 3 pareceume bastante significativo para falar de narrativa, aínda que poida parecer así un pouco extraño, non? Porque que é o número 3? O número 3 é o avance, o progreso, a dialéctica hegeliana, tese, antítese, síntese, é o que fai avanzar as cousas, porque é o que rompe a parella. Cando hai unha parella, cando hai un par de cousas, hai un certo equilibrio, unha cousa normalmente se opón ou equilibra a outra, ou atrae por unha banda e pola outra, e cando hai un terceiro polo, pois se produce un certo desequilibrio. E pra min, cando me puxen a pensar en que dicir hoxe, semellábame unha imaxe moi interesante da narrativa. A narrativa é parte dun pulo, parte dun desequilibrio, e é un movimento, un avance ou un recuar, pero non é un estatismo. É dicir, que ten que haber polo menos tres elementos para que esa narración avance ou se construa. E, seguindo cas casualidades, nas tres novelas das que vos estou a falar ou estou comezando a falar, se produce esa trindade inicial. Na Casa dos Encontros, a novela de Martin Amis, hai un triángulo amoroso, que son dous irmáns e unha muller, unha moza xudía. É un triángulo amoroso que se desenvolve ao longo dunha década nun campo de traballo no Círculo Polar Ártico desde finais da Segunda Guerra Mundial. Na novela de Camilleri, A pensión Eva, tamén hai un triángulo, esta vez non é amoroso, pero sí hai tres vértices. Por unha banda, o protagonista, Nené, que é un rapaz. Por outra banda, un edificio, un local, un espazo, casi un espazo mítico, un misterio. Este rapaz se encontra cunha casa que se chama Pensión Eva, que para el ten un singular atractivo, non sabe que pasa aí dentro ao principio. Ese sería outro polo, o lugar Pensión Eva, lugar mítico. E o terceiro polo da novela de Camilleri sería a guerra, a Segunda Guerra Mundial, que é o momento no que se desenvolve a novela en Sicilia, xusto antes do desembarco dos americanos na illa. E eses tres polos son os que fan avanzar a novela. E no caso da novela de Kelman, A medición do mundo, que xa é unha novela que nos sitúa noutro tempo, xa non no século XX, senón a mediados finais do XVIII, hai outros tres elementos que fan que a narración flúa. E eses tres elementos son, por unha banda, os dous protagonistas da novela, o matemático e astrónomo Gauss, o xeógrafo von Humboldt, que por certo parte de aquí da Coruña na súa viaxe transoceánica cara á Amazonía, e o propio mundo, porque tanto Gauss como Humboldt buscan a maneira de entender, de percibir, de abranguer o mundo de dous xeitos diferentes. E hai tres elementos. Polo tanto, o número tres parecíame un vencello e unha maneira interesante de explicar a narración como estrutura, si queredes. Hai unha cousa que me une moito ao punto de vista de Carlos como lector, el precisamente como editor hoxe veu a falarvos desto, que é de traer obras de outras linguas ao galego, non? Que é algo que eu como lector veño, e creo que a xente da miña xeración vimos reclamando desde que somos lectores en galego. Por qué? Porque nós, cando nos achegamos á narrativa galega, bueno, eu son dos anos 70, achegámonos a narradores como Fole, como Casares, como Ferrín, como Gonzar, como Mourullo, Memorias de Tais, que no seu tempo foron voces moi rupturistas, pero en cambio a nós tocounos medrar con uns contemporáneos moito máis acomodaticios, non? Sobre todo falo da lingua galega, non? E da narrativa en lingua galega. Entonces, que pasa? Que necesitábamos ler outras cousas, outras voces, non? Narrativas, en outras linguas. E tiñamos que facelo a través do vehículo do español, hasta hai ben pouco, non? Carlos leva editando autores estranxeiros moitos anos, aunque agora o faga dunha maneira máis sistematizada e con coleccións, e dunha maneira tamén moito mellor, porque pode traelos prácticamente ao mismo tempo que na edición española. Pero nós, eso, xa vos digo, cando estábamos medrando como lectores e como lectores de narrativa, tiñamos esa carencia, no? De ler en galego narrativas de voces distintas e de voces frescas e que nos aportaran algo como lectores e máis aos que pretendíamos tamén escribir, non? E eu trouxen un autor estranxeiro e un autor galego, para compensar tamén, non? Púxenos por aí, tal. O caso do autor estranxeiro, pois o prólogo sería todo o que acabo de decir hasta aquí. Está moi ben que Auster estea en galego, está moi pouco en galego Auster, hai outra traducción que é Mr. Vértigo, que precisamente a publicou Carlos en Sotelo Blanco hai uns anos. En concreto este libro, Brooklyn Follies, que por certo, outro día estuve en Portugal e a traducción ao portugués titúlase As loucuras de Brooklyn. <laughs> Que tomar un pouco. Pode ser unha opción. Pero bueno, está mellor Brooklyn Follies polo tema dos folies, que é pois eso, este xénero de vodevil teatral que vai por aí o asunto, non? Llevo a este libro, aparte de verlle todas as obsesións da obra de Auster, que os que nos gusta Auster, pois nos sentimos pois eso, cómodos outra vez revisitando ese mundo, pois como che pasa con Woody Allen ou con Bruce Springsteen ou con Rosendo, no? Que te sientes cómodo revisitando todo iso. Este libro ten, eu creo que de todos os libros de Auster, é o que ten unha defensa máis apaixonada da alegría de vivir, non? E é o que vos decía, pois cousas positivas como a alegría e a bondade para os artistas normalmente están devaluadas porque nos parecen normalmente un pouco pastelosas, non? Que non ofrecen un material así moi digno de explorar. Gústanos máis o canalla, o oscuro, non? A maldade, todo iso, non? Sempre se dixo que a boa literatura tiña que saír deses materiais. En cambio aquí hai moita bondade, hai moita alegría e hai moita boa literatura. A min hai unha parte desta novela que é donde describe unha estancia nun lugar apartado do medio oeste dos protagonistas e dunha pequena, exactamente, Hotel Existencia. Creo que é, sí. Hotel Existencia, sí. Pois chegan a un recanto apartado do medio oeste, resulta que teñen un problema co coche, téñense que quedar alí con uns granxeiros un par de semanas, e durante páxinas e páxinas o que che está contando este home é que son felices. En unha granxa no medio oeste. E dices ti, bueno, como se pode facer boa literatura contando que unhas dous homes adultos e unha pequena son felices en unha granxa do medio oeste durante un par de semanas? Pois aquí hai boa literatura a partir de eso. A min eso paréceme un mérito. E paréceme ir a contracorrente. É unha novela fabulosa, moi divertida, moi entretida. Quero decir, Auster ten a virtude de que aúna pois, as virtudes da literatura comercial, non aburrir nunca, crear uns personaxes que te enganchan, unhas tramas que te sorprenden, xogar co azar, levantar cartas, descubrilas, cubrilas, e ao mesmo tempo todas as virtudes da considerada gran literatura ou literatura culta, que é explorar pois en todos os grandes enigmas e misterios da condición humana, non? E logo trouxen, por compensar, eu son moi anglófilo, entonces <laughs> para compensar un pouco as miñas filias anglófilas como lector, incluso como escritor probablemente, pois trouxen a un autor galego, non? E tamén para ir un pouco contra o que vos decía da narrativa galega dos últimos anos e do orfos que nos sentimos un pouco de posturas máis a contracorrente, non? E foi a novela de Diego Ameixeiras, non? 3 segundos de memoria. Qué pena que non viñera el hoxe. Bueno, pois a novela de Diego, eu conteillo outro día e fíxome moita ilusión, ademais poder dicirllo da forma en que o sinto. A min sorprendeume moitísimo, porque a priori eu esperábame outra cousa, é dicir, premio comercial, coñecido, les nunca vos fiedes no que pon aquí nos libros. Como que non? En ningún. Carlos escribe moitos, pero nunca, nunca. <laughs> Entón, Claro, tú ves eso, Premios Xerais, lees o que pon aí, espéraste unha cousa que despois realmente non é. Eu creo que non é unha crónica xeracional. Eu polo menos non o interpreto así. A mí o que me parece que é un achádego porque crea un narrador, unha voz, o que decíamos antes, unha voz coa que tú podes sintonizar, orixinal, distinta, interesante, amena, para narrar unha serie de cousas coas que, sobre todo, eso sí que é verdad, os que andamos pola banda dos 20, 30 anos nos podemos identificar máis. Nese sentido, pódese forzar a máquina de dicir crónica xeracional, no? Pero ten unha maneira, sobre todo a maneira de enfocar ese material, no? E de facer que che interese o que lle está pasando, a pesar de que moitas cousas son auténticas banalidades, pero a forza da voz do autor estriba neso, en que sexa cal sexa o material que utilice, a ti che interese o que che está contando. Sexa que sean dous homes e unha nena nunha granxa do medio oeste sendo felices, ou un rapaz de 30 anos que está temporalmente no paro, que sentimentalmente é inestable, laboralmente tamén, que vai por aí de bar en bar cos seus amigos, con uns, con outros, mirando a vida irónicamente, con moito sentido do humor, con moita tenrura. Pois a voz consigue que todo eso soe ben e che interese e non te aburra. Vamos a ver, a gran diferencia entre estes lanzamentos, entre estes libros que están saindo agora e o de Paul Auster, é que as traduccións ao galego antes había unha dificultade grandísima, e aínda é unha dificultade, pero estamos, creo que superándoa, era publicar o libro antes de que saíse en castelán ou ao mesmo tempo, porque senón, si o lector chega á librería e ten agora a novela de A Casa dos Encontros de Amis en castelán e nós publicámola un ano despois, claro, todos os que lle interesan ler esa novela xa a leron en castelán. Entón, precisamente, a de Brooklyn Follies eu creo que funcionou, aparte de pola novela, como decía Manolo, que é unha novela moi agradable de ler e moi interesante, non é nada superficial, aparte de por iso, porque saíu ao mesmo tempo que en castelán. Entón o lector, os nosos comerciais fixeron un traballo, é dicir, que se promocionan pa venderse. Fixeron un traballo en librería nos puntos de venda que consistía no seguinte, en convencer ao libreiro que situase a edición de Galaxia a carón da edición de Anagrama e que o lector escolla. E que o lector escolla. Entón se venderon 4.000, 3.000 e pico, vai chegar a estarse esgotando xa a segunda edición, exemplares en galego. Quero dicir que aí houbo lectores que escolleron a edición en galego, porque estaba ao mesmo tempo que en castelán. Si non, perderíase a ocasión. Entón o que intentamos agora coa Biblioteca Compostela é iso, darlle opción ao lector que lea habitualmente en galego ou non lea, eso é o problema do lector, eu aí non entro, pero polo menos que teña posibilidade de escoller. Bueno, aquí y hoy acaban los miércoles literarios hasta el año que viene. Os mandaré un correo electrónico y os diré cuándo volvemos. No tengo ni idea. Non, home, si, sinceramente. Ben, joder. Si les dais un aplauso, se van a ir muy contentos a casa. Que un aplauso. Muchas gracias. A vos.